Miles de persoas e centos de barcos tomaron a illa de Arousa nunha gran protesta contra os proxectos de Altri e a mina de Touro o Pino. Unha mobilización masiva en defensa da ría e do seu futuro. A illa de Arousa foi escenario dunha mobilización multitudinaria en defensa do medio ambiente en Galicia. O domingo, milleiros de persoas percorreron as súas rúas ata o Peirao do Xufre, onde se concentraron xunto a máis de 300 embarcacións que se uniron dende o mar facendo soar as súas bocinas. A protesta, convocada por diversas plataformas sociais e veciñais, expresou un rexeitamento frontal á factoría proxectada por Altri na comarca da Ulloa e á posible reapertura da mina de Touro o Pino. Os manifestantes reclamaron a paralización definitiva destes proxectos ao considerar que ameazan o equilibrio da ría e o futuro do sector marisqueiro. Cánticos como Altri non, mina tampouco ou queremos traballar no noso rural foron os protagonistas durante todo o percorrido. Tamén se procedeu á lectura dun manifesto no que se reiterou a defensa do territorio e se advertiu do impacto que estas iniciativas poderían ter sobre a ría de Arousa. Segundo os organizadores, arredor de 10.000 persoas participaron nunha protesta multitudinaria que deixa unha mensaxe clara: a defensa da ría segue mobilizando Galicia.